E os do Deportivo xa sabes que hoxe son líderes, non? Seino, noraboa, noraboa. Xentes de Sadeo, perdonade, porque antes irrumpiu aquí a community... Como é? Community manager. A community manager. Bueno, Bueno, Isabela Grillo. E, bueno, disculpade, non estaba previsto, xa sabedes que estas cousas acontecen. Cousas do directo, gallo. Eles son Sadeo, unha das grandes agrupacións de música baile tradicional. Vamos botar un vals de agarrado e logo a muiñeira da Fonsagrada. Ímonos cara a montaña de Lugo. Así que, veña, forte aplauso, Sadeo.